qué bonitirmo é Camariñas, la Virgen. Hostia, e a señora ainda era guapa de nova, ainda o levaba, caraño, mira. Hostia, ainda valía. Lástima como se estropeou, madre mía. Estou aquí facendo o desayuno. Hoxe voulle meter este plátano, que me recorda a pirola do meu Antonio. Chaval, este é o meu desayuno. A min que me dis? Que como llevo la man corto, cha, entendido? É que están dando, non dan a revista hoxe, para dar a merda este de sorteo. Bueno, eu tiña un 10º, vou no mirar. Regaloume Gelucha por comprarlle o peixe a ver que tal. Pois si son os meus, non? Efectivamente, son todos os meus números. Ai, carallo, que me dá un síncope. Acudide, veciños, que me Non lle tocou. foi tocar, teño que facerlle a pelota, joder. Hola, son Pepe da Cocha este, o telefri... Bueno, a puta telejaita, vaya Onde merda. está a vella? Tocoulle o número de Gelucha, eu estou aquí tuiteando que estou cabreado. Bueno, caraño, bueno. Veis, me vale, me cago en Dios. Aí está. Pero tápate, mamá, polo menos hasta que o cobres. Tocoume, hostia. Teño unha gana de pasarlle pola cara a miña irmán. Ela sempre presumía de que seu fillo era médico. Por mira, o meu é un inútil, pero temos cartas igual. Home, tan inútil non son. Home, inútil as de carallo. Bueno, ao final sempre cobro. Va a casa que nos tocou. Vos saberá ir para o bar. É para que valemos, vamos, veña. Claro que si, hostia, a celebrar. Vinga, e pago eu todo. Pero como que pagas ti todo? Hai que aproveitar esa hora que está pagadora. Iso sí. Que non, hostia, que estou moi contento con R. A verdade é que R dá justo. Calle liña algunha vez. Pero non cho cobran. Vou pedir Sansón para todos, vas ver que vou estar macho. Venga, calla de ervas para todos, hombre, Juanito. Ti non me vas moito que despois che levante, Champán. Como se nota que é o máis caro que tes, cabrón. Bueno, despois invito-vos a todos á peluquería, a tiñirnos. Venga, vai decir. Eu non vou. Vai, hostia, me vales parada, me cago na virgen. Puta Costa, veñen tos pa aquí. Non me molestes que estou a traballar, hostia. Este fillo de Antonio moi inútil. Oye, que veñen aí. Lucita, tocoume, me cago en tal. Voume fazer mechas californianas, Hostia, non aguanto que te número sin cambiar, macho. Moito made. Carolina, buen pecho, me desplazo. Vou chamar a este, ten boa pinta. Tiña que haber collido máis talla. Hombre, Manolito, que tal, hombre? Dame un abrazo. Vendeche o número a Gelucha a ti, non? Podías chamar a televisión. Oh, mamá. Teño que ir moito avisar, eu. Teño que ter iniciativa, a ver se así me deixan algo. Que opina dos bloqueos da Telejaita? Fantástico, non fan máis que decir porcalladas, non valen pa nada, non te ris nin por Dios. Toda esta xente pensa como a min. Que non podo casarvos, que sodes gays, coña, que non Padre caso gays. Lourenzo, suba! Agora temos que ir onde a Gelucha, que foi a que fixo todo. Jalucha, estamos chindo pa aí. Regalei tantos décimos. Veña pa fora a ver se recuperamos os décimos. Samudo a Carmen, que leve-se de Salanjosta pa Puerto. É coisa un par de centolos. Outros a huevos de centolas. Vende todo, gai unha mariscada. Pero é gratis. Sí, gratis total, vamos. Estou aquí como que arreglo a rede esta. Pepe, hola! Aí veñen os do marisco, pero apurade, me cago en Dios. E que pasa ahora? Bueno, lechugas. Ui, son moitos, é? É a mellor marchar, vamos. Marchade, se non ibades probar fierro, me cago na virgen. Unha louca da persecución está a ter lugar en Camariñas. Todo o pobo quere mallar 2 guardias civiles. Ai, aí está o faro. Eu digo de tirar as motos ao mar, Aquí venga la hosta. Venga. Que felicidade. Dios, nunca te viré nesta taberna. Si, pero xe como invita a bella, estamos aquí todos. Oh. Oh, miña abuela, desde que ten cartos moito xogar. Que bonitero é Camariñas, Dios, non me canso de dicilo. Ai, miña nai que onde se está levantando. Espera un momento que vou andar miña nai, Bueno, cariño, vou falar con ela a ver se nos cae algo, vale? Pero contacto. No, contacto non vou solo, hostia, que é miña nai. Mamá. Que queres? Ahora queresme, non? Sí. Pois ahora é tarde. Queríasme levar para a residencia, que che den polo gu. Pero sabes que che dixo? Que son nai antes que nada. E toma, aquí che dou o 10º. Mamá, darme a min os cartos todos. Non, hostia, este é outro que ten unha pedrea, son 1000 euros, ainda tes algo. Gracias, mamá, 1000 euros son 1000 euros. E ti, ora, que vas facer? Ai, algo lle dou. Dios, non me mires así, que se nota que estamos enrollados, hostia, está aí a miña muller. Despois vas te enterar a noite. Sorteo extraordinario de Navidad. Compra onde compra xente que che cae mal.